chámome José. Eu chamome Eric, o nome do grupo é Piratas Sen Parche. É importante non perder esa utilidade e esa necesidade coa que xurdiu a música desde sempre, que era de reflectir eso, na sociedade na que se xera esa música, o que lle pasa a esa sociedade. E hoxe en día, con todo o que nos pasa, como para non falar do que nos pasa. Só quero falar contigo, que non se espante o teu querido. Cando penso que te fuxe, agora entendo que marcharás. Faltaba no sentido, pero sobraban nos ganas. O título da canción son dúas plantas, o vivós e o motacu, que, non conozo outro sitio no que se den que non sexa en Bolivia. Entón, teñen a particularidade de que medran sempre unha enredada na outra. Entón, esta relación parasitaria, contemplada, que como unha cousa super romántica. Teñen unha propia lenda ali de, como un Romeo e Julieta, dúas persoas que tiñan unha relación que as súas familias non querían que estuveran xuntes, entón, pois, fundíanse nunha aperta e convertíanse no vivosi e no motacu. A raíz da canción foi unha relación que tiven moi bonita, intensa, tormentosa, increíble, pero que sei, apenas alcanzando a maioría de idade. Entón, como que se me quedou unha CPU dunha maneira... Guardada aí. En serio, a veces non sei se boto de menos esa relación ou a persona que eu era nesa relación. Eric trouxo a idea inicial do vivosi, o motacu e toda esta relación que tuvera e todo isto, e un esquelete básico de acordes e todo isto. Entón, eu que son un pouco barroco en certas cousas, pois decidín darlle un aire, porque como tiña esa influencia latinoamericana, quixen modificar a armonía para que fose máis rica, como na cultura latinoamericana, que temos armonías moito máis ricas e todo eso. Entón, se trataba, por un lado, de facer que a música reflectise a paisaxe onde se desenvolvía iso, pero que a letra desenvolvese a relación que tivera él e todo isto. Entón, esa foi a idea para... Por eso sona así, a nivel instrumental, pero a letra é un pouco máis persoal no que tuvera el tamén e todo iso. Non só no tema da canción, na produción, sí, era unha relación a distancia. Claro, Entón, claro. Verse era moi complicado, esta persona vivía como na costa mediterránea, eu vivía en Ourense, entón usamos dúas guitarras, unha que era máis cálida, a de nylon, a española, e logo outra acústica, entón cada unha nun lado da mezcla. Moi separados na mestura, como simbolizando esa separación de distancia que había entre... Vamos, fricadas que non ve nadie, non? Sí. E de feito os coros, pois empezan o unisono e a medida que vai avanzando a canción, vanse como separando. Sí, vanse separando e van medrando tamén intervalos de musicais que van ascendendo. A vida. Tango, ven, e bailamos un tango, ven, e bailámoslo na imaginación. Acordamos deixar os xogos hai anos e pactamos borrar as cancións. Donde hai sociedade hai dereito, pois onde hai música, o sea, onde hai sociedade tamén hai música, e a música sempre naceu da sociedade, como unha necesidade de transmitir, como unha necesidade de denunciar, como unha necesidade de reivindicar e como unha necesidade, sobre todo, de expresar. Entonces, nós somos individuos que vivimos en sociedade, e como individuos que vivimos en sociedade necesitamos expresar o noso vehículo é a música. Entón, é lóxico que as nosas cancións, que as nosas influencias que están aí dentro desas cancións teñan que ver coa situación social que vivimos cada un de nós, el ou eu, calquera dos dous, co que vemos vivir a outros, porque podemos falar en primeira persoa, pero en temas podemos falar en segunda ou en terceira persoa. Entonces, é importante non perder esa utilidade e esa necesidade coa que xurdiu a música desde sempre, que era de reflectir eso, na sociedade na que se xera esa música, o que lle pasa a esa sociedade. Paso tempo indo e vindo, horas mortas na estación. Tu en falta ser bandido pra toparme no camino.
que considero que o panorama que temos nunca se fixo tanta música como se está facendo agora mesmo en Galicia. E agradezco isto moitísimo. Pero con isto quero dicir que a xente consuma música variada, que busque, que se preocupe de investigar, que sexa crítica, que se achegue a nós nos concertos, que se nos diga gustoume isto ou non me gustou isto, porque iso significa que medraremos todos, tanto os ointes como os compositores. E no tema da industria musical, Sí, tío, na industria musical hai unha cousa que me dá moitísima rabia agora, é que tú fas durante un tempo que dedicas a crear unha canción e logo a xente vai na xulgar nos, vamos, en Spotify, iTunes ou o que queiras, normalmente en 15 segundos, e se non me gusta le doy al siguiente e ya está. E era como unha especie de ritual, o de irme a ver, vou a falar como a voz ceboleta aquí de todo isto, pero sí que era certo, era poñía o disco, miraba o libreto, preocupabas un pouco de tal e non sei que, e todo tiña un pouco máis de sentido, escoitabas e xulgabas tendo a visión completa do plano. Eu creo que eso se perdeu moito, pero sigo dicindo, o gallá, o bo momento que estamos tendo agora de variedade de tal, se multiplique por 100, e poñamos cada un o granciño noso de area para que eso pase, pero temos que cuidalo, temos que cuidalo moito. total. Queríamos ser vivos y mutaku, pero ti eras un panda, yo era cana de bambú. Queríamos ser vivos y mutaku, pero ti eras un panda, yo era cana de bambú. Tango, ven, bailamos un tango, ven, bailamos vivos y en mutaku, ven, bailamos vivos y en mutaku, vivos y en mutaku, vivos y en mutaku, vivos y en mutaku. A min non me leva coartado nunca estar aquí. Entón, como experiencia vital, teño que dicir que ata agora, para facer o meu traballo, vir do rural, haberme criado nun pobo, non me influiu para a miña proxección profesional desde o punto de vista de medrar. Creo que as oportunidades, a sorte ten que te pillar traballando. E pillarte traballando pode te pillar aquí, igual que te pode pillar nunha cidade de 8 millóns de habitantes. Outra cousa que me parece millorable é que se fagan escolas de gaita por Latinoamérica, polas casas de Galicia e tal, pois non se recupera aquí, quero dicir, non vexo a Xunta motivando a xente nova a ir a unha banda de gaitas. Quero dicir, estamos intentando como presumir por aí, quero dicir, é que é o exemplo do mítico pavo que se mete a Tinder e non vai a terapia. O sea, estás intentando buscar validación externa todo o rato sin arreglarte tú. Eu creo que isto se trata máis dun tema cultural, educacional. É dicir, noto que somos crueles, os galegos, falo, coa nosa propia cultura, e é nos máis fácil alabar algo ben feito dos de fora que recoñecer o ben feito dos nosos. Vivo siendo otaku, vivo siendo otaku, digo que tango. Facer unha sorte de definición. Unha raíz é todo aquel que colle enerxía do chan para facer medrar algo, a terra. Por tanto, para min, a música de raíz é toda a música que bebe do lugar onde está, de onde se está criando, para facer medrar algo para arriba que é a nosa cultura. Pois a música de raíz é viva, e ten que ser viva, e por tanto ten que ir mudando. Entón é todo aquilo que parte diso, de coller toda a enerxía da nosa terra e facer medrar iso a través da música. Wow. Digo que tango, ven, bailamos un tango, ven, bailamos vivos siendo otaku. Tango, non falamos xa, pactamos borrar.